Rianxo pechou o voo de vara cunha caída importante na produción. A falta de volandeira lastrou a última campaña que foi un desastre para o sector. Rianxo é esencialmente unha confraría adicada ao marisqueo, aínda que conta con algún arte máis para ter alternativas. Unha delas é o voo de vara, campaña que rematou co inicio do mes de abril, pero que deixou un balance negativo entre os profesionais. Non foi un desastre total en general. Eu penso que foi o exemplo é que facturamos 700.000 euros solo en todo un ano. O voo de vara, a verdad que este ano foi o que é a volandeira, que é o produto estrella do voo de vara, desapareceu. Non hubo casi venta para fábricas, non había. Pois o peixe que sempre se colle, soia, faneca, lorcha, todo un centola, a verdad que este ano tamén foi moi pouco a captura que hubo. A verdad que foi en general este ano para atrás é mellor olvidarse del, facer borrón e empezar outro de cero e ver que pasa de cara a este ano que ven. E sinala que nas últimas semanas estás a ver moita volandeira pequena. Pero bueno, tamén se viu ano pasado morreu, e a ver que pasa este ano, ojalá tiñamos suerte e vai arriba. Co voo de vara xa pechado e o marisqueo sen moito recurso, os profesionais do mar de Rianxo non contan cunha alternativa factible. Que a ver, esta cofradía basase o 80% é todo marisqueo, e depois temos un 80 ou un 70, pero vos temos un 10% que é xeito e outro 10% que é voo. Más ou menos andan por aí na facturación o xeito e o voo a día de hoxe. Pero, bueno, se nos falla un dos dous, como decía antes, o tema da produción de chegar a idea de chegar que a cofradía facture 1 millón ou 1,5 millón para intentar minimizar o que as pérdidas que da cofradía, vímolo máis complicado a hora de poder chegar a esa facturación. Para intentar recuperar a produción de peixe e marisco, Iglesias apunta que queren lanzar unha petición. Xa estuvamos falando do tema de intentar volver a recuperar, como era antiguamente, as presas que había en algúns polígonos, en zonas concretas, como eran presas de caixóns antigos de madeira ou algún barco que se poida intentar deixar no fondo limpo sempre de todo tipo de contaminación, porque aí ao final cría peixe, cría de todo, e a día de hoxe todas as zonas desapareceron, hai que volver a recuperarlas para polo menos ter criaderos de cara a un futuro. Nos primeiros 3 meses do 2025, a lonxa de Rianxo comercializou 28.629 kilos de peixe e marisco, que xeraron 265.586 euros, mentres que o pasado ano, a finais de marzo, posáronse 33.940 kilos de produtos do mar por 136.333 euros, segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia.